Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Seguimos nesta xornada de Mércores falando cos nosos representantes políticos aquí en Santiago. Oxe, acompañanos no plató o voceiro do PP Compostelán, Agustín Hernández. Agustín, benvido, moi boas. Boas. Estamos en vésperas de, de festas, ou bueno, oxe, mesmo, comezaron esas festas, e na que mañá é o día festivo pero hai moitos temas, a parte de, de temas festivos que, que tratar. Voste de onte chegaba á sala de prensa do Concello a dar unha rolda e traía unha longa lista de problemas relacionados co goberno local, Vostede volvía a insistir nesa idea de que todo o que toca con postela aberta acaba sendo un conflito ou polo menos acaba sendo polémico. Neste caso, facía vostede referencia ás políticas culturais, o proxecto cultural na cidade tomaba como exemplo a uh, a deixadez, de algunha maneira, do, do auditorio e tamén esa feira do libro, ese malestar da Federación de Libreiros pola falta de apoio do, do Concello a esa feira do libro. Imos ir por partes. O problema do auditorio, como explicaríamos? Que, Bueno, que pues, canto ten de culpa Compostela Aberta? Estamos falando dun ámbito do que fixo bandeira a Compostela Aberta fai un ano na campaña electoral e no seu programa e a verdade que é sorprendente a deixadez e o abandono dos ámbitos culturais da nosa cidade. Nos non atopamos unha política ni ninguna información ao respecto de que política cultural de Xesa Compostela Aberta vai promocionar nesta cidade. A primeira decisión por ir por orden cronológico, foi ao cese do xerente do auditorio, nos podemos estar de acordo en que Compostela Aberta ten todo o delito do mundo a buscar eh, os directivos eh, de libre designación que considere van levar millor as súas políticas, pero que non é normal e cesar, eh, pasa un ano prácticamente, non temos xerente, non temos persoa responsable, e eh, polo tanto hai un esquecemento respecto de cuestións urgentes e importantes no ámbito do auditorio, como é as obras de millora, como é esa programación que nos, de, nos deixamos proxectada para pois, atender as necesidades de actualización dese edificio e tamén o respecto da situación da propia, do propio servicio de cafetería de, do edificio de auditorio e, polo tanto, un esquecemento que está a deteriorar a programación e o, a vida cotiá dese ámbito cultural imprescindible da nosa cidade. Logo, despois, pois, todo o acontecido coa banda, eh, lamentable o que está eh, pois, acontecendo cunha agrupación que pois estaba dando un exemplo de compromiso, de intensidade nas súas actuacións, de pois eh, vida activa no que é a cidade, nos diferentes barrios, un director absolutamente involucrado cun proxecto cultural que o único que demanda é contar coas ferramentas, cos medios, necesarios para poder estar a altura do que demandaría a cidade. É evidente que eh, non é un problema fácil, pero que non é de recibo é que o goberno de Compostela Berta pois, aluda ao ministro Montoro, aluda ás políticas restrictivas do Partido Popular en materia de personal, e non busque solucións, eh, pois teña eh, unha reunión co, pois, a comisión que eh, artística da da propia banda co director e atopé unha ferramenta, unha fórmula para dar continuidade a esa a esa agrupación imprescindible, non? Bueno, logo despois a feira do do libro tamén é un exemplo eh sorprendente que o Goberno de Compostela Aberta non eh pois atopara 3.800 euros para dar a mesma subvención que nos eh, otorgamos o ano pasado, é curioso que o Goberno de Compostela Aberta aluda a que son os propios eh, libreiros os que están a cuestionar esa esa fórmula, cando é a Federación de Libreiros a que organiza xunto a xunta de Galicia uh -huh. estas feiras, é curioso que este ano van contar con dúas vilas máis engadidas as doce que tiñan, é decir, catorce vilas van contar coa feira do libro eh co esquema que temos agora mesmo en Santiago e polo tanto pois a min gustaría me coñecer e por iso fixemos unha serie de preguntas ao goberno cal é a reformulación que eh pois tenta facer con Compostela aberta que por suposto non é coincidente coas declaracións e coas afirmacións da Federación de de libreiros. Non? Polo tanto, a verdade é que eh, bueno, atopamos un goberno ausente tamén na vida cultural e eh, Compostela está a perder o pulo que tivo no pasado nese ámbito concreto. Non? Sen embargo, a priori, poderíamos pensar ou así se presentaba Compostela Aberta que era un partido ou é un partido político que apostaría por polo ámbito cultural, especialmente. Pois pues si sí, era... O non sei, sé, parece un pouco Contradictorio. É, é contradictorio de momento en que como soliñei liñei o principio, Compostela aberta fixo bandeira de teórica da da cultura, pero ao final o que estamos a ver é que Compostela aberta aboga por unha cultura excluinte, por unha cultura elitista, eh, o que nos eh, as persoas eh, normais consideramos como pois cultura popular, pois eles están máis no elitismo eh dunha cultura certamente excluinte, non tiveron eh, recato, e creo que fixeron ben en acudir a feira do libro de, de Bos Aires, pero eh, o que non quita, lóxicamente, que apoyen tamén a feira do libro en Santiago de Compostela e que apoyen as mostras de cultura eh, popular que temos na nosa cidade e que son pois, eh, peza imprescindible eh, pois, eh, da mesma. Non? Precisamente vostede tamén facía unha crítica a esa visita do alcalde da concelleira de Cultura a Buenos Aires, a esa feira do libro que estaba dedicada este ano a Santiago. Vostede dicía que o alcalde non promocionou todo o que poderia Santiago. Non bueno, sei, eh, primeiro lugar o que facemos é preguntar. nos non temos coñecemento de accións de promoción da nosa cidade. É certo que temos coñecemento de pois entrevistas e intervencións do alcalde máis no ámbito político, por certo, un alcalde eh que tamén é eh, membro destacado de Anova, non tivo recato históricamente en criticar esas viaxes agora el non ten o máis mínimo problema en acudir a Bos Aires, falar dos papéis de Panamá, falar da política eh, nacional con carácter xeral, falar da política galega con carácter xeral, e non é o único que pois, demandamos do Concello e que informe respecto das xestións feitas polo alcalde no ámbito empresarial, no ámbito cultural, a, a maiores do que a asistencia a Feira do Libro, e no ámbito tamén turístico. Nos temos claro que ese é un mercado turístico interesantísimo para Santiago de Compostela, eh, Arxentina está entre as 20 nacionalidades eh con maior número de peregrinos nos derradeiros anos, máis de 1500 o ano pasado, por tanto é un mercado interesante e nós o que demandamos do alcalde que explique que reunións tivo, eh que xestións fixo a efectos empresariais e por que non aproveitou esa longa viaxe para facer ese tipo de xestión se é que non as fixo ou incluso eventualmente aproveitar para pois, eh, coincidir con outras eh, outros países ou outras cidades e aproveitar a viaxe para pois, eh, publicitar e difundir eh, digamos, eh, os valores e as potencialidades de Santiago de Compostela. En definitiva, o alcalde de Santiago, cando está fora da nosa cidade, ten que ser o primeiro embaixador de Santiago de Compostela, dá a sensación de que o señor Noriega foi embaixador do señor Beiras, foi embaixador de Podemos, foi embaixador de eso que tanto lle gusta a él denominar como as candidaturas de unidade popular, pero non foi tanto embaixador dos intereses empresariais e turísticos de da nosa cidade. Pues pois agora que fala vostede deses intereses turísticos, vostede era crítico con ese ámbito cultural, O PSOE, neste caso, tamén ten sido crítico mm, co proxecto turístico. Non sei se vostede coincide nesa, nese eido. Hai proxecto mm, eh, turístico claro de Compostela a, a, aberta para Santiago? Acontece algo parecido que aconteceu co refuxio de animais, co a propio auditorio que falábamos fai uns interes, e incolsa, incolsa tamén non ten xerente, o Concello decidiu unilateralmente prescindir Eh, da xerente, agora non temos cabeza eh, pensante, cabeza visible, e, polo tanto, non temos que usaiba a política cultural. Estamos agardando ese plan estratégico do, do turismo cara ao 2020, que, lóxicamente, o ano anterior ao de, a próximo ano santo, e, polo tanto, votamos en falla esa política turística necesaria e imprescindible nunha cidade cun peso tan importante dese de, de de ese sector. Non é unha sorpresa pois eh, falar da ausencia eh do concello en moitísimas cuestións ligadas ao turismo onde sería imprescindible a presenza, pero lóxicamente, se si non temos unha cabeza eh visible, se si non temos un un primeiro ou unha primeira espada á cabeza da sociedade insulsa, loxicamente o concello non está á altura do que necesita a nosa cidade, especialmente tamén un ano santo da misericordia como é o que estamos a vivir. Pusimos deixar estes asuntos porque quero ir a semana pasada, ao xoves, cando se celebraba o pleno ordinario do mes de abril, no Pazo de Raxoi, producíase un xesto de protesta por parte do PP, decidían vostedes abandonar o pleno cara ao final da sesión e retirar as súas mocións. A protesta tiña que ver porque consideran que este goberno non lle está a dar a importancia que vostedes pensan que deberan a, a, a eses acordos plenarios. Consideran que non están respetando o que se decide nese pleno. Bueno Está desprezando o goberno olímpicamente os acordos plenarios, algúns deles por unanimidade, moitos deles sin ningún tipo de repercusión orzamentaria, nin presupuestaria, nin de xestión, agás facer o que acordou lesítimamente a globalidade da corporación. Nos eh, tivemos que lamentablemente abandonar o pleno e retirar as nosas mocións porque non estamos dispostos a participar nese tipo de paripés, non estamos dispostos a dedicar parte do noso tempo a debater, a convencer os compañeros da corporación a votar para que logo despois o goberno non faga absolutamente nada. Eh, insisto que hai moitas cuestións e precisamente a que orixinou este abandono pola nosa parte do pleno é eh, unha cuestión que non require absolutamente ningún trámite agás unha audiencia pública, por certo, unha audiencia pública dos pregos que van permitir eh, pois eh, utilizar a nave 5 do Mercado de Abastos, unha audiencia pública, volvo a repetir, que foi tamén observada pola interventora do concello dicindo que non parece Lógico que concello saque a concurso a Nave 5 sin consultar a Cooperativa de la Plaza de Abastos, que es asesora de la Plaza de Abastos. Es como si nos tuviéramos una vivienda alugada, eh, pues unilateralmente, como propietarios, pues decidiéramos hacer una obra en ella. O lógico es eh, preguntar o inquilino, oye, vamos a hacer una obra, vamos a pintar a casa donde vives, eh, ¿estás de acuerdo? Eh, ¿Estás de acuerdo con Acor? estás de acordo co que o pintor pois estea tres días na túa casa que é onde vives, aínda que sexa a miña propiedade o meu lóxico é pactar co inquilino as condicións do arranxo da vivenda bueno, pois aquí sorprendentemente o Concello que tiña un acordo plenario aprobado coa abstención de Compostela Berta e do resto dos grupos, pero co voto favorable do Partido Popular, tiña obriga de facer esa audiencia, é, é unha participación máis, é transparencia, eso de que, de, do que tanto fala a Compostela Aberta, bueno, pois facer esa audiencia, logo despois escoitada a praza, facer caso ou non facer caso da opinión da, da, da cooperativa e a partir disso salir a sacar o concurso eh, a Nave 5. Nos creemos que eh, ese sistema que decidiu o goberno para Nave 5 non vai ser eh, exitoso, creemos que o Concello está a perder unha oportunidade, pero non, tam, non entramos no fondo, o que entramos en as formas. O Goberno eh, prescindiu do cumprimento dese pleno que non tiña eh, ningún efecto ni ninguna consecuencia de tipo orzamentario máis saludo do que era a propia audiencia, pero que non é o único eh, acordo que non cumpriron. Temos acordos aprobados por unanimidade, como é a modificación da ordenanza para tramitar os orzamentos, que o goberno tiña que eh, realizar a través de unha información pública no boletín do oficial do, da provincia, e o alcalde dixo que non que non fixeron o inicio da tramitación. E, por último, pois temos un acordo plenario para facer o que é a modificación do regulamento de funcionamento do propio pleno eh, e está durmindo o sono dos sustos. Non? Por tanto, este é un goberno que dixo eh, no seu programa e eh, que avanzou que eh, para eles o pleno sería eh, o punto central do debate político municipal, eh, topámonos co que o goberno que falle desprezar totalmente os acordos. Non nos, volvo a repetir, non estamos dispostos a... a soportar ese desprezo sin, pues, lógicamente denunciar públicamente eh, esta, esta situación, lógicamente lamentando profundamente tener que abandonar o pleno, puesto que, obviamente, o Partido Popular no se caracteriza por, por decisiones de, este, de esta naturaleza, pero, insisto, es que la única forma de trasladar claramente que estamos ante un alcalde... que non respecta os acordos plenarios ante un alcalde dictatorial, ante un alcalde que considera que está por riba dos acordos dunha corporación, sorprendentemente, un alcalde que goberna en minoría, o que ten que facer o alcalde, e se si pretende pois, gobernar por riba de calquera acordo, e pechar unha corporación eh pacto de goberno con calquera das forzas políticas que lle permitan obter unha maioría suficiente no pleno e a partir diso facer o que considere dentro da democracia, pero o que non imos permitir é que en Santiago de Compostela pois teñamos que aguantar ese desprezo manifesto a pois una, a democracia máis máis clara que a votación dun pleno soberano que a representación dos veciños e das veciñas. Pues nos últimos días o que dicía o alcalde era que dende o pleno non se pode intentar gobernar, que para gobernar hai outras ferramentas ou outros instrumentos como é a xunta de goberno. Que lle parece? Bueno, pareceme que o alcalde non lembra unha cuestión moi sinxela. É dicir, o acordo da nave 5 foi votado favorablemente polo Partido Popular. Naquel pleno, Compostela Berta tiña os mesmos concelleiros, contando ao alcalde, que eh, o Partido Popular, puesto que un concelleiro de Compostela Aberta non asistiu ao pleno. Por lo tanto, de non desesar facer esa audiencia, audiencia da que tanto fala Compostela Aberta, información pública e eh, participación pública da que tanto fala Compostela Aberta, pero, eh, pois, pues, si Compostela Aberta considera que na nave 5 non ten que facer ningún tipo de audiencia, o que tiña que ter feito Compostela Aberta era votar en contra a aritmética daría un empate, pero co voto de calidade do alcalde, a, a moción do Partido Popular houbera sido reseitada. E a partir des Compostela aberta podería facer o que fixo. Se si Compostela aberta tiña interés en facer o que fixo, que é prescindir da información pública, o que tiña que ter feito, elevar un acordo o pleno, unha moción, votar a moción noutro pleno e eh, anular o acordo anterior. Eso mesmo fixémolo fai eh, uns días na Deputación da de Coruña onde pois, foi aprobada unha eh, pois, moción que realmente xeraba moitísimos problemas na xestión cotía da Deputación e o Goberno da Deputación fixo unha proposta modificativa que levamos ao seguinte pleno, foi aprobada e a partir disso Problema resolto, é como funciona a democracia, é que se si o alcalde dunha cidade, se si o señor Noriega non respecta as, eh, as formas de actuar la democracia, tenemos un problema. Tenemos un alcalde, ciertamente, con un toque dictatorial, con un toque autoritario. La eh, verdad es que es eh, preocupante eh, pues, tener a constatación de que el señor Noriega eh, en potencia, un, un dictador, un, una persona que no admite el resultado democrático de una votación. Esta semana falamos co, co voceiro do BNG, tamén co voceiro do PSOE, eh, non estaban en desacordo con, con esa idea, con esa idea de, de fondo, de protestar pola por poca importancia ou por ese incumprimento que din fai composta la verdad deses acordos plenarios. No caso de Rubén Cela tamén estaba de acordo na, nas formas, de feito o BNG tamén non ten feito en alguna ocasión. No caso de Paco Reyes a forma non lle gustou tanto porque falaba de pouca responsabilidade de abandonar un pleno, pero si sí estaba de acordo coa idea, co, co fondo. Que lle parece que os compañeros da oposición... Pues, como non podía ser de outro xeito, respecto absolutamente ás súas opinións, obviamente nos lamentamos profundamente tener que adoptar este tipo de decisións, pero creemos que é o coherente. Se si estamos trasladando a opinión pública que o que debatemos, que o que falamos, que o que votamos non ten ninguna importancia, non ten ningún resultado práctico, o que non é normal é falar, é debater, é votar, e logo despois pois falando eh, en termos simples perder o tempo e por tanto como xa eh, somos xente maior o que facemos é eh, abandonar o pleno para denunciar ese maltrato e eh, dedicarnos a traballar polos nosos veciños obviamente todos os días a todas as horas que a, a nosa obriga pero insisto é lamentable que o señor Noriega que está en minoría eh, faga eh, un eh, uso tan perverso eh, do funcionamento do pleno a pesares de que afirmou dende o primeiro día que o pleno, volvo a repetir, sería o centro da vida política municipal. Posemos pues de deixar xa o pleno antes de que se nos vaia o tempo de todo. Quería eu falar da mancomunidade, onde houve unha reunión no Pazo de Raxoi dos distintos alcaldes dos concellos que conforman este grupo. A presidencia recae en Santiago, decidiuse a vicepresidencia no Concello de Ames e Boqueixón por orde alfabético. Vostede xa expresou a súa sorpresa ou a súa... que lle chama a atención, por dicilo así, que se xa agora Martiño Noriega o Noriego que lidere esta mancomunidade cando hai uns anos sendo alcalde de Teo estaba en contra. A, ah, as voltas que da vida, no 2013, non fai tanto tempo, o señor Noriega escribiu eh, pedindo a disolución da mancomunidade dicindo que para o único que servía era para facer viaxes precisamente a Sudamérica curioso que a volta dunha viaxe a Sudamérica o señor Noriega teña agora que liderar eh, a, pois, pues, o impulso, o novo impulso da mancomunidade. Nos agardamos con interese que sexa eh, útil para os veciños. Nos, dende o primeiro día, no noso programa electoral, tiñamos claro que Santiago ten que ter vocación de aunar, de centralizar e eh, de millorar os servizos non somente na nosa cidade, sino na Bisbarra e, polo tanto, insisto, nese, nese traballo, o señor Noriega vai contar con o noso apoio leal, de feito, eh, o concelleiro adicional representante do Concello de Santiago neste primeiro ano, eh, a partires do día de onte, é eh, un concelleiro do Partido Popular que está nesa, nesa mancomunidade para colaborar e eh, para asudar eh, lealmente o goberno de Santiago e do resto dos concellos para que a Mancomunidade teña eh, pois un traslado a vida cotiá e a optimización e a eficiencia e a eficacia na xestión dos recursos públicos de todos os concellos que pertencen á mesma. Que expectativas teñen con esta comunidade? Podese chegar algún acordo real, alguna decisión real que sexa beneficiosa para estes pues concellos? o goberno de Santiago debería de traballar arreo para pois pues, iniciar especialmente o tema das emerxencias, é eh? unha cuestión que ten eh, moitísimas variables, que non é fácil, é obvio que afecta a pois pues, os funcionarios do propio Concello de Santiago, do corpo de bombeiros, pero tamén afecta ao Concello de Ames especialmente que ten un un déficite no referente a emerxencias e tamén o Concello de Vedra especialmente ses os concellos por razóns diferentes. Por lo tanto eh, bueno, agora o que toca eh, ao señor. Noriega é eh, pasar eh, das eh, imaxes, pasar das fotos aos feitos eh, iniciar o traballo, eh, facer eh, unha negociación coa deputación a través do consorcio, falar tamén coa Xunta de Galicia na que me consta existe total vontade de colaborar co concellos asistía o ano pasado para impulsar ese parque comarcal e sería o primero, o primeiro chanzo deses servizos eh, compar Partidos, la verdad, de que no otros ámbitos, en eh, no caso de, de Santiago, las posibilidades de. compartir servizos que son moito máis remotas, no caso da auga, cada concello ten resolto máis ou menos a súa suministración de xeito autónomo, no caso probablemente do saneamento sí que poderia ter algún marco de colaboración de momento en que todo o que é o milladoiro vai á depuradora de Santiago, non? Por tanto, o que ten que facer agora o concello é traballar, traballar probablemente non con tanta foto, sino con moito máis, con moitos máis feitos, un traballo soterrado, un traballo serio, un traballo traballo por riba das cores políticas e, insisto, votar a, a, a mancomunidade a, a funcionar. Imos agora con outra cuestión que ten que ver co, co Partido Popular aquí en Santiago. Vimos de coñecer unha sentenza polo que unha traballadora do, do PP que exercía as funcións de, de prensa, de comunicación dentro do Partido Popular no Pazo de Raxoi ven de denunciar un despido improcedente. A sentenza dalle a razón a esta persoa, polo cal, ou habería que pagarlle 90.000 euros ou habería que readmitila como funcionaria neste caso. Alegou esta persoa que era traballadora do Concello non traballadora do, do Partido Popular en concreto, co cal tampouco sentou moi ben esa, esa cuestión no, no goberno. Martiño Noriago, alcalde, dicía esta mañá que van recurrir esta decisión, non sei como asume o, o PP a situación. Bueno, por parte do Concello é unha decisión lexítima, por parte desta persoa, no seu día foi unha decisión na defensa dos seus intereses, non podo menos que respectar esas dúas decisións e tamén respectar a sentencia como non podría ser de outro doutro xeito, afecta a vida persoal dunha asesora que eu topei cando cheguei ao Concello e que agora xa non está en no Concello de Santiago, pero, insisto, está a defender os seus lexítimos intereses laborais que, pois, calquera interese é absolutamente lexítimo, pero os laborais, persoais, son ainda máis lexítimos, se cabe. Parece lleven que que recurra o, o bueno, goberno, insisto, porque ti eh, Martiño Noriega que crearía un precedente agora que, incluir ten un ten funcionario desta maneira. Esta cuestión, dende unha perspectiva do interese eseral, eh, obviamente, pois pues, os que de, ostentamos a condición de funcionario sabemos que para entrar na función pública tes que superar unhas probas e, polo tanto, o acceso a función pública a través de sentencias judiciais é eh, unha cuestión que, dende a perspectiva do interese xeral de todas as administracións, Eh, pois, eh, a obriga de, de calquera e defender que a forma de acceso a unha administración ten que ser a través das probas que, garant, pues, que permitan garantir a liberdade e a igualdade de todas as persoas. ¿no? Causou un malestar no, no partido esta situación? Non, ni malestar ni non malestar. Insisto que é unha decisión personal lexítima, eh loxica dunha persoa que estivo traballando no grupo eh popular dende o ano do, 1995 e que pois non está agora mesmo, pero que estivo entre o ano 95 e o, 2000, uh -huh. e o 2015 e decidiu defender os seus dereitos desta desta forma, non? Bueno, pois pues agora sí que rematamos. Pregúntolle polas festas de Ascensión. Da Ascensión comezaba eu a entrevista falando destes días de festa que temos en Santiago, só so preguntarlle que lle parece o programa destas no, festas. No, o programa é como goberno escasamente ambicioso. Eu simplemente tive en no ocasión de coincidir cun, cun rapaz que díxome, "Home, a verdade é que este ano eh, o programa é moito peor que o do ano pasado." Bueno, remítome a esa experiencia Personal non? Pero en todo caso creo que sí, que o programa non é o programa que pois Santiago merece. Pois pues con isto xa rematamos, Agustín, como sempre, darlle as grazas por estar aquí con nos con un preguntoiro. Pois pues moitas grazas. E nos deixámolo aquí por hoxe, volveremos con máis entrevistas no Preguntoiro xa no Vindeiro Luns, maña é día festivo, así que non estaremos aquí, veremonos nas novas novenres e, como dicía, coa entrevista xa no Luns. Que desfruten das festas da Ascensión. Graciñas por atendernos.